Despois de pasar polo Círculo Recreativo e Cultural de Chantada e maila Casa da Cultura de Taboada, as fotografías do primeiro concurso fotográfico Cristina Snellman, Pedra Sacra, xa poden verse en Carballedo. A Asociación de Amigos de Manuel Jorge de Chantada pecha así o percorrido desta mostra, onde se inclúen imaxes dos templos románicos dos tres municipios, cumprindo co obxectivo de achegalas a todo o público posible. Colocando esta exposición na Casa da Cultura de Carballedo, que conseguimos ou que pretendemos é que esas fotografías podan ser vistas polo maior número de veciños da comarca. De feito, son fotografías dos seus templos, do seu patrimonio, das súas paisaxes. Entón, nos parecía importantísimo que fora os tres concellos. Conseguimos o seu apoio, ali estivo en Taboada, estivo en Chantada e agora en Carballedo. Ademais, nun espazo cultural que para nós tamén é novo, e supoño que para todos os veciños, porque as fotografías colocáronse no segundo e terceiro andar da Casa do Concello, que era un espazo que non se estaba utilizando, e a verdade é que descubrimos unhas paredes maravillosas para difundir a arte. A mostra, coas fotografías gañadoras e unha selección das que se presentaron o devandito concurso, estará en Carballedo deica o 7 de setembro. Para entón xa se coñecerán as bases do seguinte concurso de fotografía Cristina Snellman, nese caso dedicado ao mundo da viticultura. Estará dedicado a outro gran tema da Ribeira Sacra. O primeiro foi románico e este tiña que ser a viticultura. Pero queremos enfocalo cara a viticultura como cultivo e a elaboración do viño, non? Sobre todo, fixándonos moito na paisaxe, nos traballos no viñedo e despois na elaboración do viño. Estamos traballando nas bases, darémolas a coñecer nas próximas semanas e agardamos que haxa tanta concurrencia no concurso ou incluso máis. Eu creo que a xente tamén o ver, que despois así máis esas fotografías se difunden, viaxamos con elas, nos tomamos o esforzo e o cariño de amosalas todo o posible, que haberá moita máis participación. A exposición pode visitarse coincidindo co horario de apertura da Casa do Concello, de luns a venres de 9 da mañá a 3 da tarde e tamén os sábados de 9 a 2 da tarde. A xente que este interesada en participar no concurso, na segunda edición de concurso, pode aproveitar a chegarse ata Carballedo para ver as obras que se seleccionaron, que sempre dan pistas de cara a onde vai a proposta do xurado, inda que cambiara o xurado, etc. Bueno, é un motivo máis de achegarse ata Carballedo.